Hola a todos, hoy retomamos las explicaciones online después de la Semana Santa. Bienvenidos. Bueno, vamos a comezar o repaso da unidade 9. A unidade 9, que é o tema da diferenciación e especialización celular, bueno, pois vai, témola todos nun esquema que o esquema dos tecidos, o fixemos na clase. O que pasa é que o primeiro que quero que repasedes é o concepto de diferenciación celular ou especialización celular. A ver, ide pensando. Non sei se ese concepto tedes no esquema, pero vos acordades do que significaba o concepto de diferenciación celular? Sí? Sí. ¿Cuántos acordan? ¿Todos? A ver, un valiente, unha valiente que o explique. Que é a diferenciación celular? Non hai valientes? A ver, Nico, te atreves? Non? Nadie? Se podo ler? Bueno, veña, leo. É importante, veña, leo, que así nos vamos actualizamos. A ver, que é a diferenciación celular? Que tes aí? A ver se o tes ben. A ver. As células dun organismo pluricelular teñen o mesmo ADN porque todas proveñen do cigoto por mitosis. Moi ben. Que máis? As células diferencianse porque transcriben distintos xens e fórmanse diferentes tecidos. Bueno, moi ben. O tes ben. Ora o que importa é que o entendamos e que o sepamos. Entón, a ver, que é a diferenciación celular? Fíxate no nombre, fixadevos. Diferenciar as células. Entón, nun primeiro momento, un organismo pluricelular como somos nós, nos formamos todos da primeira célula, do cigoto, que ven da fusión dos dous gametos. Bueno, que pasa? Que esa primeira célula, durante todo o desarrollo embrionario, durante toda a xestación, se multiplica por mitosis, se forma un montón de células todas iguales, todas teñen o mesmo ADN, pero que pasa? Que non todas len os mismos xenes, especialízanse. Vos decía unha clase, non ten sentido que se temos 1 millón de células estén todas facendo a mesma función, reparten o traballo e así forman os tecidos. Por iso hai que empezar con esta definición, hai que entendela. Cando, por exemplo, se vos digo eu, unha bacteria ten tecidos, que me contestades? Chicos, chicas, pregunta trampa. Unha bacteria ten tecidos? Sí ou non? Non hai outras respostas. A ver. Valeria, sí ou non? Tú di. Voy a mirar quién está. Venga, uy, Uxía, venga, hai mucha gente. Elena, Adriana, Nuria. Unha bacteria ten tecidos? Si non vais a suspender, da igual, sí ou non? No. No. Yo creo que no. Muy bien, no. ¿Por qué no? Porque es unicelular, ¿no? ¿Sí? ¿Quién está hablando? ¿Uxía? Sí. Vale, pues muy ben, Uxía. Como solo ten unha célula, como vai ter tecidos? Unha célula, unha bacteria faiela todo. Sin embargo, os tecidos, que me dice o que é un tecido? Un conjunto de células semellantes. Moi ben, que realizan a mesma función. Entonces, a ver, ide apuntando definicións que para mí son mínimos exigibles deste tema. Concepto de diferenciación celular, que é un tecido conxunto de células que teñen a mesma estructura e realizan a mesma función. Dúas definicións que hai que saber. Pregunta de trampita. Un organismo unicelular pode ter tecidos? Non. Como vai ter tecidos se un tecido é un conxunto de células? Se é un organismo unicelular, pois el faino todo. Bueno, moi ben. Xa temos un par de definicións básicas. Cando empezamos o tema, nesta páxina 164 e 165, tamén teño o libro aquí, primeiro vos fai pois unha ubicación así xeral das células eucariotas unicelulares, das procariotas, fala vos dos sistemas e dos aparellos, e despois hai aquí dúas estructuras que pon organización talofítica e cormofítica. Entón, a ver, destas dúas páxinas, realmente que temos que saber? Pois mirade, destas dúas páxinas, realmente o que acabamos de decir, que unha célula procariota non ten tecidos e as células eucariotas unicelulares tampouco, que serían, por exemplo, os protozoos. Sabedes que temos organismos eucariotas unicelulares. Bueno, pois os protozoos tampouco poden ter tecidos, non? Ou algas unicelulares. Entón, quen teñen tecidos?
os animais, as plantas, os organismos pluricelulares. E tendes aquí algúns exemplos. Isto sería a modo de introducción á lección. Entón, aí vos pon o tecido epitelial, sanguíneo, non sei que, pero formando parte de órganos e de aparellos. Entón, eso só vamos ver agora. Pero aquí, o que sí quero que vos fixedes é unha cousa que pon aí abaixo, organización talofítica e cormofítica nas plantas. Por que quero que vos fixedes neso? Porque en temas sucesivos vamos a explicar o que é unha organización talo e cormo. Entón, si podedes apuntar esas dúas definicións que non as tiñades no esquema. Mirade, no reino vegetal chamase organización talofítica a cando as estructuras non teñen raíz, nin tallo, nin follas. Algo parecido ás algas. Se vos bañades na playa, vedes que hai algas que parecen leitugas que están por ali flotando. Eso ten unha estructura talofítica. Por iso vos pon aí que son células moi semellantes, pero que non forman auténticos tecidos. A estructura talofítica. Sin embargo, a cormofítica, esta é a típica das plantas. Ten raíz, tallo e follas. E esta estructura cormofítica ten tecidos que son os que vamos a estudiar ahora, os tecidos vegetais. Entón, de esta parte de introducción, xa está diferenciación celular, concepto de tecido, saber que os organismos unicelulares non teñen tecidos e saber o que significa estrutura talo e cormo. Ahora comenzábamos co repaso dos tecidos animais e cos tecidos vegetais. E aquí tendes o esquema. Entón, no primeiro tecido que tendes aí, que é o tecido epitelial, tendes que saber que se diferenciaba en dous, revestemento e glandular, vos acordades, non? O de revestemento era o que cubría. E aquí tiñades que saber tres cousas, que penso que as tiñades por aí no esquema. Que era os endotelios, téndelo apuntado no esquema, no tecido de revestemento. Sí, endotelios. Que eran os endotelios? Que vos mandar a estudiar dos endotelios? Shakira, que tes apuntado aí? No lo tengo. Non lo tienes, non tes o esquema. Se os mirara unas libretas. Bueno, pues os endotelios son un tipo de tecido epitelial que reviste os vasos sanguíneos, vale? O podes apuntar. Fixademos que aí vos dice no libro, tapiza o corazón, os alvéolos pulmonares, os vasos sanguíneos. Tendes que entender que a piel non só é a parte externa do corpo, sino que tamén está revestindo as cavidades internas. Entón, o epitelio de revestimento é o que abarca a pel, o que nos entendemos por epiderme e derme, os endotelios e tamén podedes marcar as microvellosidades e citar os repliegues que hai no intestino delgado que facilitan a absorción intestinal. Tiñades eso ou non no esquema? Non. Que tiñades no tecido de revestemento únicamente? Sí. Decídeme. A ver, Valeria, que te veo Eso, yo tenía eso. ¿O quién está hablando? No, sí, sí, sí. Sí, sí, sí está. Solo que estaba separado, claro. Pero estaba. Ah, bueno, vale. O que pasa é que o tiñamos olvidado. Claro, na Semana Santa, a última sesión, vos dicen que repasades todo isto, pero é normal que estamos nunha situación extrema que non vos puxerades a estudiar. Pero ahora vamos a intentar nesta clase centrarnos un pouco, vale? Para que nos quede medio, polo menos, entendido o que temos que saber. Entonces, eso citades, saber o que é un endotelio, saber o que son as microvellosidades intestinais é importante, porque forman parte da nosa piel e ao mesmo tempo estades nun nivel de primeiro de bacharelato, vale? E despois, os epitelios glandulares tamén pertencen a este tecido da piel, a este tecido epitelial. Entón, hai que saber que unha glándula é un conxunto de células que sintetiza sustancias. Esas sustancias as pode liberar a sangue, entón sería, cando liberan o que fabrican o sangue, glándula endocrina. Se o libera ao exterior ou a outro órgano, exocrina. E se pode facer as dúas cousas, glándulas mixtas. Vale? Vou vos pôr un exemplo. A ver, unha glándula endocrina, pois sería calquer glándula hormonal que fabrique, por exemplo, pois a tiroides, fabrica tiroxina e a libera ao sangue, endocrina. Se vos falo das glándulas sudoríparas, fabrican sudor e o liberan ao exterior, sería exocrina. Se falo do páncreas,
que pode facer as dúas cousas, unha glándula mixta. Por que as dúas cousas? Mirade, o páncreas pode fabricar insulina e glucagón e o libera o sangue, ou pode fabricar zume pancreático e o libera o intestino. Está? Sí? Bueno, os estou lembrando ahora que este tema vos iba a entrar no control, non sei se vos acordades. E dixemos, no, profe, que es mucho, non sei que, lo dejamos. Digo, bueno, o sea, que esto estaba explicado ya hace 2 meses. Entonces vamos a aproveitar de repasar. Pasamos a folla e vamos a ir a outro tecido. A ver, tecido epitelial, revestimento glandular. ¿Alguna dúbida? Chicos, chicas, dúbidas do tecido epitelial? De momento no. No, de momento no. Bueno, conectivos. Dos conectivos que tendes aquí un montón de texto, vamos a intentar eso ir ao mínimo. Os tecidos conectivos son os que conectan, os que están conectando, unindo, pero tamén os que dan rigidez. Cales son? Bueno, da primeira parte da página 168, pois vámonos a ir directamente aquí abaixo os tecidos conxuntivos, que seguro que o tendes no esquema. Entonces, nos tecidos conxuntivos, pois eso, que era un tecido que daba sostén, que rellenaba estructuras, e dabades algún exemplo, non? Pois, por exemplo, penso que vos mandei por os tendós, ligamentos ou cordas vocais. Penso que era máis ou menos o que tiñades no esquema. Do tecido adiposo, é moi importante de todos os tecidos que teñan unha célula especial que a citedes. Entón, do tecido adiposo, aí tendes que citar os adipocitos, que son as células onde se almacenan as grasas. O tendes aí, adipocitos, que se encontra este tecido adiposo debaixo da pel, onde almacenamos grasa, non? Claro, cando vos expliquei isto, vos dixen, non hai o mesmo tecido adiposo nas mans que temos no abdomen, que temos máis grasa, non? O tecido cartilaxinoso. O tecido cartilaxinoso, tamén un tecido conectivo, que ten unha célula especial tamén, que son os condrocitos, e tamén hai que sabelo, vale? Entón, cada tecido, ubicalo, e cal é a célula especial, os condrocitos. Sobre todo deste tecido, é moi fácil entender cal é o que temos na punta do nariz, nas orellas, e cando se come cocido, e vemos a orella do cerdo aí cocida, vedes o cartílago blanco. Entón, é algo peculiar porque no tecido cartilaxinoso a comunicación que ten cos vasos sanguíneos é como se as paredes dos vasos sanguíneos sudaran, transpasaran, tuveran permeabilidade e pasaran os nutrientes ao cartílago. Se vos fixades, o cartílago é blanco, non está como con sangue, vale? É por ese motivo. Pasamos a folla e seguimos dentro dos tecidos conectivos. Entón, do tecido óseo, que é o que forma os osos, aquí había que saber un par de cousas importantes. Primeiro, os nomes das células. Osteocitos, osteoblastos e osteoclastos. Osteoblastos son as células óseas xóvenes, osteocitos son as células óseas maduras e osteoclastos son as células óseas pois cando están xa vellas, non? Que cando a célula do hueso se destrui. 3 tipos de células, sabelas citar. É importante tamén saber 2 cousas dos osos longos. Vos acordades desas 2 cousas, cales eran? Tendes aí apuntado o que era? Hai que saber o que a médula ósea vermella, a epífise. Hai que saber que dentro dos osos hai un extremo ancho, tendes aquí un oso largo no libro, estou pondo tamén no ordenador, na pantalla compartida, no extremo, na epífise, onde están células que xeneran células sanguíneas. Serían a médula ósea vermella, eso hai que sabelo, médula ósea vermella. Por que é moi importante isto? Porque, mirade, cando alguén ten leucemia e lle fan un trasplante de médula, estáse referindo a esta médula, a médula ósea vermella, a que hai dentro dos osos, que vai a permitir sintetizar células sanguíneas, vale? Entón, o oso ten 2 partes, a epífise e a diáfese, pero o que me importa é isto, a médula ósea vermella. ¿Estamos? ¿Sí? Bueno, quédanos un tecido dentro dos tecidos conectivos que é o tecido sanguíneo, o sangue. E tamén fixéramos un esquema da composición do sangue, vale?
Entonces, o mínimo é saber que o sangue está formado de plasma sanguíneo e de células sanguíneas. O plasma sanguíneo é unha disolución coloidal. Que me sabe decir o que significaba coloidal? A ver, quen o lembra? Cando estudiamos a auga e falamos das dispersións en temas anteriores, decíamos que unha disolución coloidal era cando había auga e que... Y grandes. Macromoléculas. Moi ben, e grandes moléculas. Entón, unha dispersión coloidal é cando hai mezclado moléculas de elevado peso molecular, en este caso con auga. Entón, ese é o plasma sanguíneo. Aí vas ter auga, proteínas, glúcidos, cando falamos de colesterol. Pensade nunha analítica. Cando faz unha analítica, che dicen, tes glucosa, tes triglicéridos, colesterol, proteínas, todo eso está no plasma sanguíneo. E despois temos as células, que son as que tendes aquí no libro. As células sanguíneas serían 3 grandes grupos. Os glóbulos vermellos, que tamén lle chamamos hematíes ou eritrocitos, que se encargan de transportar oxígeno, pero tamén dióxido de carbono, vale? Os glóbulos vermellos teñen unha cromoproteína que se chama hemoglobina, e esa hemoglobina leva pegado ferro, e o ferro ten afinidade por oxígeno. Entón, a función fundamental dos glóbulos vermellos é que transportan oxígeno, pero tamén transportan dióxido de carbono. Despois temos os glóbulos blancos ou leucocitos, que son os que nos defenden. Entón, estes son importantísimos na inmunidade, nas defensas. E podemos ter un montón deles. En cales tendes que estudiar obligatoriamente. Hai que saber os glóbulos blancos ou leucocitos que poden fagocitar. Fagocitar quere decir que poden comer sustancias extrañas. E aí serían os monocitos e os neutrófilos, vale? Entón, monocitos e neutrófilos fagocitan. E despois outros glóbulos blancos importantísimos son os linfocitos, que os hai os B e os T. Os B son os responsables da inmunidade humoral. Lembrade que vos decía unha regla mnemotécnica, vos acordades? Decía, os linfocitos B Buen son humor. os buenos, tienen buen humor, fabrican anticuerpos. Entonces, inmunidade humoral. E os linfocitos T son os especializados en eliminar células extrañas, son os responsables da inmunidade celular. Isto é moi importante. Os linfocitos B e T, porque estos se estudian segundo de bacharelato, o sea, que eso hai que saber. E despois, as plaquetas son outro tipo de células que se chaman trombocitos e que participan na coagulación sanguínea. Estamos? Este é o tecido máis longo porque o tecido conectivo abarca moitos. O que vimos antes, o conxuntivo, o óseo, o cartilaxinoso, ahora estamos co sangue. Entón, é o máis longo. Rematamos os tecidos animais co tecido muscular e co tecido nervioso. Entón, do tecido muscular, tiñades que citar os 3 tipos de músculos que tendes aí abaixo, na páxina 172. Vamos a facer un zoom para que podades ver se algún non ten o libro de diante. Os músculos, o tecido muscular que forma o esqueleto, o cardíaco e o liso. E de aí simplemente o tiñades que citar e engadir o tipo de contracción que tiña. Se tiña unha contracción voluntaria ou involuntaria ou rápida ou lenta. Vos acordades deso? Por exemplo, o músculo esquelético. Tendes aí o libro de diante e tendes o esquema. Que contracción ten? Rápida, Rápida? voluntaria e pouco resistente. Bueno, a ver, rápida e voluntaria. Por que? Pensa de un momento. O músculo esquelético non é o responsable do movimento. Tú non moves as mans, os pés porque queres. É voluntario. E os movemos bastante rápido, non? Conducción rápida e voluntaria. Vamos co músculo cardíaco. A ver, tú o músculo cardíaco o moves de forma voluntaria? No. No, tú non dices corazón, muévete. O corazón móvese solo. Entonces, que contracción ten? Involuntaria, Involuntaria. vale? E tamén, que vos parece? Rápida ou lenta? Como pensades que se move o corazón? Rápida. Entón, se pensades un pouco, nin siquiera hai que estudialo. E quedanos o músculo liso, que este é o que forma parte pois, do interior dos vasos sanguíneos, de outras estruturas que temos internas nas que nós tampouco temos control. Eses móvense de forma involuntaria, vale?
e a contracción é máis lenta. Entonces, eso é o que hai que saber do tecido muscular. É o nombre da célula. Como son as células musculares? Pois son fibras musculares, células alongadas, vale? Hoxe vamos a rematar a clase cos tecidos, rematando cos tecidos animais, vale? Rematamos co tecido nervioso, acabamos a clase, e así, noutra sesión, repasamos os vegetais. Prefiro ir pouco a pouco, ora repaso os animais e que os vayades estudiando e non saturados, vale? E vamos esta semana a dedicar a este repaso de mínimos de cada tema. Entonces, ahora, para rematar o tecido nervioso, que temos que estudiar? A ver, a estrutura da neurona, eso é indispensable. A estrutura da neurona xa vos la pregunto nos exámenes en terceiro da ESO, vale? Entonces, tendes un debuxo, seguro que o tendes, se non, pois eu vos lo comparto, pero as partes que hai que señalar, tendes aquí, había que completalas, vale? Seredes maiores e non me chega con que poñades corpo neuronal, dendritas e axón. O corpo neuronal é o soma, é a cabeza da neurona, e aí dentro, se me está acabando o tempo, xa rematamos, hai que engadir corpúsculos de Nils, vale? As dendritas, ya está, e logo no axón sinalar os nódulos de Ranvier e a mielina. Os acordades? Entonces, a parte da célula neuronal, hai as células da glía que axudan as neuronas, e as citades, astrocitos, células de Schwann, oligodendrocitos e células da microglía, vale? Fixademos que as células de Schwann fabrican mielina, que era moi importante para que o impulso nervioso fora rápido, fora a saltos, ¿sí? Bueno, pois con isto rematamos a clase de hoxe, vale? Entonces, xa tende repasados os tecidos animales, por favor, idos estudiando. Eu, aproximadamente cada 2 semanas ou cada 10 días, vou organizar unha proba escrita para mandadoas como actividades. Entonces, vou dedicarme a explicar en clases online, a consultar o blog, que aí vos digo sempre o que vou a facer, e despois, cada 10 días ou así, unha actividade escrita, vale? Para que vayamos atendendo as explicacións e que vayades estudiando pouco a pouco. Non vos quero agobiar, eu penso que se agora só tendes os tecidos animais, que non é moito, vale? Encantadísima de vervos, os extraño moito, pero bueno, ya me dá alegría poder vervos aquí nestas historias, vale? A Elena non a vexo, pero Elena, estás aí? Ah, no se me ve. Sí, Non estoy se aquí. te ve, pero non importa. Estuto Porque no Eso. sé. Bueno, mirade, vou vos propor unha actividade para o Festival do Libro que ten carácter voluntario, é unha actividade en Educaplay, vale? O vos la vou a propor no blog e sempre sabedes que eu tiña en conta as actividades prácticas. Entonces, se facedes esa actividade, pois xa vos conta. Sería facer algún xogo, algún pasapalabra, algún crucigrama sobre as ventaxas de ler ou sobre cuentos infantís ou títulos, como xogos. Vou vola propor por escrito para que vexades en que consiste, vale? Bueno, moitas gracias a todos e vou a despedir a clase, vou a deixar de gravar. Un abrazo e seguide vendo as cousas que vou publicando no blog, vale? Moitas gracias por conectarvos e se facedes o seguimiento de todas as materias, vos vai a ir genial. Se tendes oportunidade de avisar por WhatsApp o resto dos compañeros, eu penso que lle mandei correo a todos, pero que os animedes a seguir as clases, que tampouco é tanto e non vos vamos a agobiar, al contrario, vos vamos a axudar a todos, vale? Bueno, pues un besito y nos vemos mañana o pasado, ya vamos viendo, ¿vale? Chao, chicos. A ver, chao y gracias. Voy a ya